outra vez do revés, outra vez. Moi boa tarde, querida xentiña, que xa estabades por aquí antes que a min. Hola, que tal? Moi boa tarde. A -5. Porque cometín un erro, creo, creo que non nos anticipamos nós. Penso que sí. Ai, mi madre. Pois, mil disculpas porque non sei nunca ben como emprender este tema e sempre me colle así o toro ao principio. Pero, bueno, eu xa vexo que estades aí, xa vos estou vendo, xa vos estou leendo, creo que xa -5, xa estabades por aquí, Javier, Brais, mi madre, que chea de xente, habías. Pásame o mismo que o outro día, non son capaz de darlle a volta a isto, alguén ve o fallo ou o fallo meu. Estou aquí! A ver, Brais, estou por aquí, volvo a entrar. O fallo foi meu, porque fai nada, 5 minutiños, estaba intentando poñer ben o cacharro este para que non me fixera iso que me fai raro de poñerme boca abaixo, pero, pois nada, cometín eu o erro. Así que vos estades ben, e agora xa estamos en directo. Moi ben, moi boa tarde, María del Carmen, Cristian, Puradolo, hola Ainara, moi boa tarde, María, Loli, hola, que tal? Hola Loli, moi boa tarde, hola desde Ourense, gusto verte de novo. Igualmente, Luisa, xa non sei onde mirar, que rabia me dá non ter o pitorro de vervos ali, porque senón parece que está por outro lado. Hola, son Manel, o que coñeceches no bar Maral Onda Rotonda. O bar Maral? E onde era iso? Non me sona o nombre do bar, Entonces, pois, non sei, tesme que volver a dicir onde é o bar Maral, Onda Rotonda. Que rotonda? Onde nos vimos? Confiesa! Confiesa aquí en directo onde nos vimos, onde é ese bar Maral. Belén, hola, que tal? Moi boa tarde, Belén, desde San Cristóbal, de Cea. Moi boas tardes, como estás? Eu estou genial, que tal estades vos? Porque vos a min vedesme, e vedesme que estou ben, aínda que non vos lo diga, vos vedesme, eu quero saber como estades vos. Vos que tal estades? Hola, Nusca, Gracinda desde Mos, desde Portugal, salúdanos tamén María Delmira. Hola, María Delmira. Onte o parque é a bolera. Eu onte non fun a ningunha bolera, a un parque. No parque onde a bolera? Pois non sei, non me acordo. E antes só fun ao mercado ás compras e nada máis. Creo que non fun a ningunha bolera, non me acordo. Hola, que tal o pregón? Moi ben, María José, a verdad que moi ben. Bueno, a ver, tivemos mala suerte, eu non sei onde sondes o tempo que está facendo, pero ahora mismo está o cielo tan negro e tan encapotado, vai caer unha de chuvia que non vos podedes imaginar. Entonces, claro, ainda vou que os probas da comisión se lle aguantou o tempo para poderem asar as sardiñas. Estou vos preparando un vídeo, porque moita xente, a ver, cando digo moita xente, ao mellor só foron 20 personas, pero, bueno, para min xa é bastante xente, para min é importante. Entón, isto, retomo, moita xente díxome que gravara o pregón que tiñan gana de velo e non podían ir hasta Ajiño, claro, é normal, a ver, non todo o mundo vai a poder vir hasta Ajiño. Entón, teño o pregón gravado e estou no editando, que pasa que non me dou tempo, que non me dou a vida. Entón, eivos de poñer agora a noite o pregón. Así que, cando acabe o directo, e despois de que acabe o partido de fútbol, porque eu son a última en enterarme de que eu sabía un partido de fútbol espectacular. Eu non o sabía, ao que cante está isto. Bueno, porque eu non vexo o fútbol, ni me gusta, ni me interesa, pero cando acabe o partido de fútbol, iredes mirar o pregón. E máis enseño vos a sardiñada, foi espectacular, de verdad que non vos podedes perder semejante festa, semejante sardiñada, porque cantos kilos me dixeron? 2.000 kilos, creo. Ou 2.000 ou 4.000. Unha barbaridade, de kilos de sardiñas que asaron para repartir de balde, Así que, vamos por aquí. Estaba esperando para ir á pintura, foi o xoves. Estaba
estaba esperando para ir a pintura, foi o xoves. Ai, non foi o sábado, non foi onte. O jueves... Vai, muller, foi ao salir da televisión, do plató de televisión. Vai, home, pois moi... Joi, non me pudestes dicir que era que non era aquí, pensei que era aquí na miña terra, en Órdenes, ao salir do plató de televisión. Vale. Vamos, por aquí me llamo María, hola María, me puedes saludar, hola María José, saludo así a quen podo, porque todo o mundo non me dá moito tempo. Boa tarde, desde Miami, aquí con moito calor. Pois Ivette, aquí vai a caer unha de chuvia que, bueno, estás encapotando, de feito, temos unha borrasca encima, vai a entrar agora, e vai a chover moitísimo, así que disfrutar. Isto é malísimo para as hortas. As fresas amargan, os pimentos non acaban de madurar, os tomates non se logran, os calabacíns, en fin, todo moi mal, moi mal. Ben, esperando pola choiva. Ai, que gana tendes de chuvia. Pois aquí o que temos de sobra é chuvia, Dios mío. En Islandia, 11 grados, é nublado. Pois, a ver, Brais, aquí penso que pola terriña estaremos ao mellor a 15 grados. Non moito máis, porque agora baixaron moito as temperaturas. Dá gana de encender o fogón e esperamos chuvia, esperamos moita chuvia agora á noite. Podes poñer o pregón? Eu non me supo. Só vou poñer, María, tan pronto como termine, estaba editando, ou sea, estaba traballando nela, estaba preparando. Non me dou tempo que se me botou encima o directo. Entón, cando acabo o directo, vou acabar de editalo. E pois o tempo que lle leve a YouTube, subilo, porque YouTube non é tan inmediato como o Facebook, ten que pasar uns filtros, ten que mirar que non teña dereitos de autoría, teñen que revisar o vídeo. Entón, non depende só de min de que suba o vídeo rápido, senón que YouTube o suba. Entón, tan pronto como estea listo, eu xa vos lo subo para que o vexades. Hola, Carla, hola a todos desde Portugal. Moi boa tarde, Carla. Saludos desde Mos. Tes que facernos máis vídeos de recetas, encántame. Bueno, supoño que veríades o vídeo que vos puxemos á mañán, non? Porque quixeno poñer onte non puden, bueno, é que cando me lío non podo con todo. Pero se puxenvos un vídeo sobre o kéfir, sobre como facer o queso de kéfir. Pero hei vos de facer outro, un queso máis duro, máis consistente, que se pode incluso rallar, que vale para botarlle a pizza ou a pasta ou así. Hei vos de facer tamén con kéfir. Dinos María Manel, no, pois aquí fai bo día, solo fai vento. Pois aquí non, está todo. Hola a todos desde Irlanda, Elisa. Eliezer. Iba a dicir Elizabeth, xa así parece que lín todo de corrillo. Eliezer, nunca escoitín ese nombre tampouco. E vesnos desde Irlanda, pero estásme falando en gallego, entón eres unha gallega emigrada en Irlanda. Contanos, que queremos tomate. Contanos que faz por Irlanda ou estás traballando. De momento aquí en mi huerta de Lugo solo un tomate e varios calabacines, é que é o que ten. É que este ano mima, é que foi terrible. É que non quentou o sol 15 días seguidos para dicir, bueno, pois, home, quentou o sol 15 días, que va. E aquí hai un dito, sobre todo eu escoito yo moito a miña nai, pero aquí dio todo o mundo, que é primeiros de agosto, primeiros de inverno. Aquí entra agosto e se entran eses orballos pola mañán, ese friño pola noite, esa chaquetiña que fai falta, e esa empeza tamén a chover. O sea que nos quedan apenas 2 semanas de verán e eu ainda non o vin de ollos. Como van a estar as hortas? Fatal, tremendas. Sí, a min tamén me gustan as túas recetas, están moi boas. Que guai. Tengo que probar ese queso, pois veña. Nusca, teño unha pregunta. María, non perdas o tempo dicíndome, Nusca, teño unha pregunta. Ras. Tes que facela. A pregunta xa se bota ao momento, porque senón lín ese, ao mellor despois a pregunta non o lei. Aquí. O fungicida de leite e bicarbonato serve para a mancha? No. E o máis ben,
A ver, hai fungos, hai hongos que lle atacan como máis no interior das plantas, non? Que é como os moteados ou a mancha do almendro, as manchas negras, que son outro tipo de hongos. Pero é como se, digamos, se tuveran o hongo dentro da salvia. Iso hai no que tratar con químicos que penetren dentro da planta para que lle axuden a erradicar esa maldad, esa enfermedad. Porque o leite con bicarbonato máis ben é para hongos que se pegan á folla, máis ben é para o oidio. O oidio é como un polvillo blanco, empezase vendo ben como un polvillo blanco, non en vez das follas. Normalmente empeza pola parte de abaixo, así que había que fijarse máis. Cando xa o tendes pola parte de arriba, que o vedes nas follas, abaixo está perdido, cruñadiño. Entón, o leite con bicarbonato, con este hongo, co oidio, funciona moi ben. Pero para erradicalo de unha planta que está moi enferma tampouco. Os remedios caseiros e remedios naturales valen moi ben como preventivos se o botas para evitar que colla o mal. Como non é un medicamento, podes botar a menudo. É como o leite con bicarbonato, non hai un período de descanso entre que o botas e que comes o fruto, porque o podes comer no momento, a non ser que seas alérgico ao leite ou ao bicarbonato, pero non, o fungicida de leite con bicarbonato non sirve para a mancha ocre dos almendros, nin para o moteado, nin para moitísimos outros hongos que están como dentro da planta. En Ondón de las Nieves, un sol de narices, las chicharras enrabietadas. Saluditos, Flora. Non sei onde é Ondón de las Nieves. Non teño, é que non o ubico na mapa. Non o sei, non me sona. Pero alégrome que teñades sol, que alguén disfrute polo menos o sol, porque eu, pois, aquí xa vedes. Boas, Luzca, boa tarde, xente. Chego tarde que andaba na horta. Non, Luís, non chegas tarde, chegas sempre, se chega a tempo. Unha cousiña vos quería pedir, que lle deades ao like, porfa, porque de verdad que a vos non vos costa cartos. A min vai-me axudar moito, e vexo que somos aquí máis de 100 personas e só hai 43 like. Dadelle así ao me gusta, que non vos costa nada, por fin. E así a min vai-me ir mellor tamén co canal. Sempre, eso axúdame moito. Así que gracias. Boas, Luzca, boa tarde, xente. Chego dardelle ao me gusta. Facedelle caso a Carmen, por favor. Aí, moitas gracias. Dios, que eficiente é dicilo, porque xa de 30 pasamos a 50 me gusta. Gracias. Me sale un polvillo naranja en las hojas de los rosales. Que hacer? Un polvillo, se é polvillo naranja, posiblemente sea rolla. E se tes rolla de rosal, tes que tratalo con un químico. Xa non hai nada natural que xo vaya a quitar, porque a planta xa está enferma. Entón, tes que coller un sistémico que penetre na planta e que che axude a combatir a rolla do rosal, porque se é un polvo naranja, é rolla. E seguro que tes as follas do rosal, aparte de que non medra nada, está como estancado, non bota brotes novos, e os que bota novos, bota os sanos, con follas bonitas, e aos 3 días motéase tamén. Pois iso é, tes que ir a comprar un tratamento específico para a rolla do rosal. Así. Neste canal só faltaba gameplays de hortas, como simuladores de granxas. Supoño que serían xogadores de hortas. Non sei moi ben o que é un gameplay. Eu son un pouco burra con respecto ás redes sociales. Eu vexo un nombre destes novo en inglés, ese non sei o que significa. Tradúximo, María Manel, que non sei o que significa, por fin. Graciñas, a ver se eu consigo que discos almendros non se dan ben na Ribeira Sacra. Tampouco che podo axudar, porque non o sei. Esos me gusta, subindo, moi ben, 71 me gusta, moitas gracias, xa sabedes que non costa nada, a vos non vos costa nada, eu sei que se vos olvida, pero para iso estou aquí, para vos recordar, e a min axúdame moito no meu canal. Vamos alá, Montaña de Alicante, Flora desde Montaña de Alicante. Rosa Castro, venga ese dedo para arriba, hombre, venga ese dedo, porfi. Me paso
me paso con la malva, me paso con la, a ver, me paso con la malva, le salieron unos puntos naranjas en las follas y podé toda a malva dolor, porque malvas hai moitas. E cando brotou estaban aí los puntos, entonces el hongo está dentro de la raíz. Dentro de la raíz no, en toda la planta. É como, imagínate, si unha persona que ten unha urticaria, eso é porque lle está picando a piel, porque tocou en algunha planta que lle fai daño ou tocou con algo que lle fai alergia, ten unha urticaria na piel. Entonces, esa persona, para quitar ese mal, ese daño, pode botar unha crema que é para aliviar, por exemplo, o picor. Eso lle pasa. Pero, cando unha persona está enferma por dentro, non sei, pois, un tipo de cáncer, imagínate, eso, o tratamento livián de por fora non vale. Hai que meterle tratamento por dentro. E a túa planta posiblemente estea enferma completamente, non só na raíz, toda ela. Posiblemente, se a queres tratar e vas comprar un tratamento fungicida, posiblemente teña tamén hongo todo o que é alrededor onde está a planta, porque o hongo son como esporas moi pequeniñas, que se pousan en calquera sitio, e aí descansan hasta que lle é hora que as condicións lle son favorables para poder despertar, digamos, non? Entonces, como que se activan cando lle son favorables, eles están aí, e poden botar dun ano para outro, e ter o mismo hongo na terra durante anos, el solo non se vai. Entón, nese caso, mellor é tratar. Si o poño en castellano é porque me dá pereza escribir o couso da voz, non entendo gallego. Vale. O sea, que me escribiste en castellano. Ti escríbeme como queiras, que eu tamén entendo castellano, non pasa nada. O portugués, o italiano, tamén entendo casi 4 ou 5. Vos escribide no que queirades. Se non entendo, non contesto, é listo. Boas tardes, as que entrades. Moi boa tarde, as que estades entrando. Pódese recoller xa o orégano? Sí, Cris. A verdad que me pillou o toro e se vai a chover mal, porque só tiña que ter recollido antes. Acordoume agora, Cris. Bueno, o orégano, hai no que... Esperad, que veño que volvo sei. O outro día, en un directo, quen di o outro día, non sei se fai un mes, unha persona aquí no chat preguntoume que, o sea, sorprendeuse moitísimo de que o que se come do orégano non son as follas, que se poden comer, que non pasa nada, que non son tóxicas, de feito, pódense comer. Que pasa? Que a intensidade que teñen de aroma, de sabor e as súas propiedades non son as mesmas que as que teñen as flores. O orégano que conocemos, o que se lle come son as flores, non as follas. As follas quedan aí para o ano que ven e a planta para que volva a brotar. Entón, o orégano, isto resende a pizza, directamente xa resende a pizza. O orégano, a ver, hai un dito en Galicia que di que o orégano tense que recoller despois do primeiro orballo de agosto, pero eu non esperaría xa agosto, porque estamos ainda a mediados de julio e o orego xa está para recoller, e máis con estas chuvias e este tempo tan malo que tivemos, hai no que recoller. E logo hai no que poñer a secar, amarradiño así, e poñedelo así a secar, ou poñedelo boca abaixo colgado en un sitio onde non lle dea nada humedad, o sea, porque se o colgas fora, nun albollo, por exemplo, ou debaixo do tellado de un alpendre ou nun jaraje aberto, e lle vai a entrar humedad, non vale de nada. O orego ten que secar en ambiente seco, valga a redundancia, o sea, ten que secar nun ambiente seco e poder ser que non lle dea nada o sol, nada. Pero isto nin o orego, nin ningunha planta que cairá de secar, por exemplo, para facer infusións. Penso que xa o teño dito. Erva luísa, menta, melisa, todas as erviñas que cairá de recoller para jardar, manzanilla, cando as sequedes, é que secan rapidísimo, na máis quitalas da planta xa casi xa secan. Entón, non as
que non lle dé o sol, porque se queiman e deshidrátanse de outro xeito e perden o aroma totalmente. Entón, o orégano, para que conserve o seu aroma intensísimo, non pode secar dándolle o sol. Vos recolledelo da planta, vos a enseñar como se fai agora. Despois hei de facer un vídeo para internet, hoxe non, porque non me dá tempo, non me dá a vida para ir a recoller o orégano, pero hei no de recoller, e hei vos de poñer un vídeo en internet, aquí, e no meu canal, de como se fai, como se recolle, como se seca, como se quita a hora daqui e como se garda. Unha vez que está seco, escoitade, eu non sei se chegades a escoitar, este ruído que vos vou enseñar chamase telourar, en gallego. Non existe, Dios mío, po pelo, non existe unha palabra en castellano, rechispa pos pelos, non existe unha palabra en castellano que defina telourar. Telourar en gallego significa unha cousa que fai ruído porque está seca. Ben pode ser ervas aromáticas, poden ser sementes, ou pode ser, por exemplo, unha peza de roupa que posa secar ao sol, que lle dá o sol, e que seca demasiado e que queda como a cartonada, non? E que fai ese ruído como de crujir, iso chamase telourar. Entón, unha vez que o ourego teloure, escoitade, non sei por onde está, pois cai así, mirade, só habría que facer isto e o ourego xa se desfacería moi ben. Dios, mi madre que ben cheira. Este é un tipo, este máis o tomillo, son dúas ervas que eu como ande así con elas, chégame directamente xa a comida ao que llas boto. Por exemplo, o romeo, o ourego, cheirame a pizza. O tomillo tamén, a pizza máis a peixes. Agora non me sale o nome. Bueno, que cando ando así con ervas aromáticas, resendeme a comida que as fago xa directamente. Vedes, isto é o que se come, o que conocemos por orégano son realmente os pétalos das flores, unha vez que están secos. Por iso hai que recollelo xa. Así que si, Cris, desde o Jaliñeiro, si, hai que recoller xa o ourego. O meu tampouco ten flor. Boas, Ana, que che pasou? Que pasou, Ló? Cris, o meu orégano está moi feo. A ver. A min case me morren todos os tomates por culpa do mildio. Hai que ter moito cuidado. Cris ten con todas as flores florecidas. Cris, pois collo, e se podes vai no coller agora. Eu ainda non sei se non me dará tempo, cando corte aquí o directo, de ir a collelo, porque se lle cae a chuvia encima, cando están as flores todas abertas, as flores do ourego. Bueno, hai outro que se chama falso orégano, que son as flores como violeta ou color rosa, que son pequeniñas e tal. Este é o ourego auténtico, digamos, o ourego de toda a vida, o principal. As súas flores son entre blanco e un blanco roto, así como ocre, pero non son color rosa nin lila, son blanquiñas. E de que botan os tallos estes así, e as flores abren, antes de que as flores empecen a poñerse como castañas, é o momento de recollelo. Recolledeo sempre con unha tixeira, cortando, porque se tiramos do tallo, a mitad dos pétalos poden nos caer. Así que, eso. Boas tardes desde Ajiño, Xuxa, que tal? Viñestes ao pregón a comer as sardiñas, ou non viñestes? E boas tardes desde Castiñeiras, dille Carmen. Aquí xa hai conversacións así, entre a xente, moito me gusta, porque, a ver, vos que non sepades, Castiñeiras e Ajiño están, acaba un e empeza o outro. De feito, comparten unha playa que, digamos, no mapa aparece unha playa sola, pero os de Castiñeiras e os de Ajiño, como vos irmáns, partiron na mitad e dixeron daqui para aquí, chámase o Castro, e daqui para ali, aínda lle collen un cacho que se chama a Catía. É como se chama para Castiñeiras? Pois já non me acordo. Pero partiron a playa e todo, lévanse moi ben.
Xentiña, arriba os dediños, por favor, que somos 100 e pico de personas e ainda falta xente por darlle ao me gusta, que hai solo 86, por favor, dadelle ao me gusta, que non vos costa nadiña, prometo-vos que nunca vos van a cobrar nada por darlle a me gusta. É unha maneira, o sea, é a maneira máis, aparte de bonita, porque nos sentimos queridas as persoas creadoras de contenido, é a mellor maneira de apoiar o noso traballo, de que eu estea aquí, de que vos faja vídeos, de que vos faja directos, de que vos conteste as vosas consultas, é apoiar o noso traballo. A maneira que tendes de facelo é totalmente gratuita, non costa nada de nada, dándolle a me gusta, compartindo os nosos vídeos, os meus sobre todo, pero bueno, de calquera creador de contenido, falándolle de nós á vosa xente, para que se nos vaya facendo máis conocido, porque a mí está me costando moitísimo que o canal medre, vai moi lento. Eu sei que é porque falo gallego, seino, porque o contenido gusta. O que pasa que, non sei, pero bueno, a maioría da xente que mira os meus vídeos, eu penso que isto tamén xa o dicen, non me siguen, non siguen o meu canal, non están suscritas ao canal. Con dicirvos que o 80% das persoas que miran os meus vídeos non están suscritas ao meu canal. Así que, por fin, suscribidevos porque tamén é totalmente gratuito, non vos cobran nada, nada. Bueno, Sinusca, faltou o vermú. O vermú é moi bonito. Home, Manolo, o vermú dá justo. Eu non tomín o vermú porque tiña que dar o pregón. E non quería que se me lenco a la traba. Pero a min o vermú tamén me gusta moito. Pois desexolle que se recupere pronto, Carmen. Carmen, que lle pasou a Carmen, Dios mío? A ver, contanos aí. Boa tarde, cantas follas de ortiga necesitamos para facer unha infusión? Vamos a ver. Susa, recomendo a infusión de ortiga, pois, se non o sabedes, sobre todo contén moitísimo ferro. Personas que temos así como carencia de ferro ou anemia ou así, é moi boa a ortiga, tanto comela como tomala en infusión. Canta tes que botarlle? Depende, Susa. Se nunca a tomastes, recomendo a ver, porque a ortiga ten eses peliños que poden dar urticaria a xente que lle fan máis efecto e a xente que non lle fan menos efecto. Calquera erva que empeces a probar por primeira vez, que nunca a probastes, aínda que se erva Luísa, nunca a tomastes, botalle unha folla sola e tómate unha pequena infusión. Vas a ver como o teu corpo reacciona, porque é que estamos en un período... Xa empezou a chover. Madrid, xa empezou a chover. Pois iso, que estamos en un período na vida que surgen alergias por calquera motivo. Entón, se queres empezar a tomar infusión de ortiga, eso, unha folla, pode ser en verde, pode ser en seco, no que ti queiras. Non ten que estar seca para poder tomala, nin ten que estar seca para poder comela, pero recomendo ir de pouquiño a pouco. Hasta cantas follas? Pois, eu que sei, con unha taza así de ortigas, eu botolle, pois non sei, 5, 6, 7 follas, 8. Imagínate que se as tes secas e as trituras, pois calcula mentalmente canto ten unha infusión de manzanilla, sabes? Un sobre de manzanilla, pois máis ou menos esa mesma cantidad en ortigas, en ortigas secas. En Rianxo leva todo o día a chover en Rianxo, madre de Dios, mandounos as festas ao nabo, ai, canto o sinto, Beli, pero todo o día, aquí aguantou, bueno, aguantou daquela maneira, que son as festas tamén de Ajiño, bueno, haberá festas por todos os lados, porque julio e agosto outra cousa non, pero festas facemos un mundo delas. A mañán pitiscou un pouquiño, pero deixounos facer a sardiñada, deixoume dar o pregón, tamén deixou que había unha exhibición como a de baile, de rapazada, tamén aguantou ben o tempo, e dounos tempo a comer a sardiñada, que a xente disfrutou ben da sardiñada, eso sí, é inevitable, facía moitísimo vento, facía frío, pero bueno, aquí aguantouse, Nusca, sabes algo para a vitamina D? Tomar o sol. O mellor para a vitamina D é tomar o sol. E a maneira de tomar o sol non é vestida. Os brazos daqui para baixo e as pernas daqui para baixo. Polos brazos e polas pernas
é como máis absorbemos vitamina D. E hai que poñer ao sol media horiña. Non quita que non botes crema. Ti podes botar crema igual que a vitamina D, va a absorber igualmente. E claro, hai que aproveitar sempre os días de sol para poñerse ao sol. Media horiña, despois de comer. O que é facer a fotosíntesis? De paso que tomas a siesta, unha pouquiña crema, acabas de comer e deitaste ao sol. A mellor maneira para a vitamina D. Aquí amenaza, pero ainda non chove. Bueno, Cris, pero xa irá, non te preocupes. A ver, dame pena cortar o ourego, porque ten un montón de abellas. Non te preocupes, Chelo. Podes deixar, a ver, eu non sei canto ourego tes, si che dá pena deixa estar. Cando medre máis, terás un montón. É verdad que se enche de abellas, pero bueno, eu teño moitísimas plantas agora para que as abellas podan vir. Teño, pero miles e miles de polinizadores agora mismo na horta, porque ao ter tanta variedade de planta, e todas con flor, veñen moitísimas. Entón, a min non me dá pena. Pero se che dá pena non o colles, muller, e compro. Po ano, cando che medre moito a planta, vas a ter moitísimo ourego, cada ano medra máis, porque vai como arando, abarca cada vez máis. Entón, cando teñes moito orégano, colles un pouco, deixaslle ali unhas floriñas para as abellas, e así, todos felices. No galiñeiro, faltalle pouco para que caia a choiva. Xa me está dicindo aquí tamén a túa veciña, Cris Ián, que no galiñeiro xa vai a chover tamén. Todo desde as 11 da mañá. Beli, perdíme a primeira parte. En Rianxo leva todo o día. Todo desde as 11 da mañá chovendo, que pena. Vale, máximo 3 gramos al día de infusión de ortiga. Bueno, eu teño comido tortillas e tortillas de ortigas. Eso dos 3 gramos, non sei, onde o miraches? Pois sí, xa chove por aí, non vai a tardar moito. Por aquí xa está chovendo, ao lado de Taume. Luís, andas por aquí, ao lado de Taume, andas arredor. Ola, eu teño falta. De que? De que tes falta? Donde está o sol? Pura, ese é o problema. Vitamina D a non tomar sol, pois hai que ir a Benidorm. Ou hai que coller un billete de avión e irse a Canarias. Ou así a algún sitio destes medio tropical, para que nos dé o sol, para coller vitamina D. Eu, claro. Ana, Ana Visa, botalle abono para empuxalo un pouco. Eu levo comido moito. Aquí hai conversacións así entre a xente, eu non me entero, pero bueno, facedes ben, ide axudándome a responder ás consultas, porque así non teño que responder eu a tantas, non me queda ninguna atrás. Hola a todos e a todas, estoy encantada. Hola Alicia Fariña, bienvenida, muller, menos mal que chegaste, botábache de menos, encantada de leeros e de escuchar a Nusca. Madre, agora morro de calor. Aquí donde yo estoy sola tope. ¿Dónde estás, Paqui? Tesnos que dicir donde estás, porque así non sabemos. Contanos onde hai tanto sol a tope. Nusca, eu teño moitas formigas, non sei que lles vou a facer. Mira, para as formigas hai un remedio, é infalible, pero como a todos os remedios que son caseiros, o que tens que ter é paciencia. É ser constante, porque o que che vou a contar non é para matalas, así non asesinamos formigas porque sí, é para ahuyentalas. Vou vos explicar rápido, pero tamén é un vídeo que me gustaría moito facer para o meu canal de YouTube. Un día fareívolo. As formigas necesitan, así rapidamente explicándovos, necesitan un hongo co que viven dentro do seu formigueiro. De feito, teñeno que criar, mantéñeno para poder realizar as súas actividades e todo. Entón, hai unha maneira de atacarlle o hongo, non a elas. Poñendo a coller moho verde, un cítrico. Dame igual que sea unha naranxa, que sea un limón, un pomelo, un lima, calquera tipo de cítrico, mandarina, pero, bueno, a mandarina non é tan boa de coller moho. Millor é limón, naranxa ou pomelo, que son os que máis rápido collen moho.
Sabedes ese mo verde que collen os cítricos cando se nos olvidou un moito tempo no fruteiro? Bueno, hai unha maneira como de acelerar ese proceso, non? Que sería, ti colles o pomelo ou así, mismo tirando ao chan, ou collendo algo e batendo, facéndolle como daño sin chegar a facerlle furados. Entón, polo nun sitio totalmente oscuro, en moi pouquinho, quero falar tan rápido, que se me lenco a latraba. Polo nun sitio oscuro, esa naranxa ou limón ou que fixeras o daño vai a criar o moho. Ese moho é o principio da penicilina, o sea, a penicilina ataca os hongos. O que hai que facer é botarlle por onde están as formigas, ou xusto onde ves o formigueiro, botarlle o polvillo ese. Pódese botar tamén en líquido, porque podes meter a naranxa, por exemplo, nun balde con agua, faz así, esa sube automáticamente todo o polvillo para arriba. A nós non nos fai daño, o sea, non tens que poñer mascarillas de tal ni nada. Entón, podelo botar en un frus-frus e regar por onde andan todas as formigas. Elas ao pasar van a tocar en ese polvillo verde, o sea, nesa penicilina, que non é penicilina da que nos inyectan a nós, pero, bueno, é como un principio de penicilina. Sin querer, lévano para dentro para o formigueiro, sin querer. E como levan a penicilina para o formigueiro, a penicilina vai a atacarlle ao hongo. Entón, a formiga, como lle vai a morrer o hongo, e o necesitan, entón, o que fan é pensar que non é un bo sitio para elas. Carai, como chove. Pois pensan que non é un bo sitio para elas, entón o que fan é irse ca música a outra parte. Collen os petates, collen a reina, collen os ovos e marchan. Que pasa? Que poden marchar, si tes suerte, ao mellor marchan para a casa do lado, ou para o veciño do lado, ou cruzan a carretera, ou vanse para outra horta. Pero si non tes suerte, vanche a anidar ao mellor a 4 ou 5 metros de onde estaban antes. Elas buscan outro sitio. Entón, nada, xa tens que ter preparado outra vez o teu flus-flus ou volver a poñer a poñer a criar hongo a outra naranxa, outro pomelo. E funciona, non é algo que leín por aí, é algo que probín. E funciona. A ver, vamos a mirar máis por aquí. Nuska, yo tenía un hormiguero y lo erradiqué con mondas de naranja. Tesnos que explicar o proceso. Vamos, xantiña, dediños arriba, que non nos costa nada, e Nuska apoyámoslo moito, ela ten que seguir facendo vídeos. Gracias, xantiña, moitísimas gracias, María José, por estar aí axudándome a dicirlle á xente que lle dea, por favor, a arriba. Primeiro arriba nos 3 puntos e darlle o me gusta. Porque hai ao mellor xente que non atopa o dedo, non? Vaya. Bueno, pois... A ver, que hora é? 42. Avisademe que non vai a empezar o partido e que esteades aquí e que non vai a ser unha perda grandísima. Ana, forxiña para a túa nai para que mellore... Que nai está maliña? Que eu non sei, que a miña non. Aquí nos estás para facerche compañía, un biquiño desde Pontevedra. Julia, que Ana ten a súa mamá maliña? Bueno, algunha daqui, supoño. Bueno, pois que se millore moitísimo. A miña non é, a miña está moi ben, sana como un roble. Volvo a preguntar, ¿dónde consigo consuelda rusa? A ver, Fátima. A ver, a consuelda é moi raro que a encontres a vender, porque non lle encontran os vendedores valor ningún, entón eu penso que para encontrala a vender é complicado. A consuelda rusa encontrase naturalmente na beira dos camiños, na beira dos ríos, ao lado de regatos, polo monte adiante. Agora, disme, en todos os montes? Pois non, tampouco hai toxos en todos os montes, eu que sei, depende dos pesticidas que botaran ou que fose. Fátima, fixen algúns vídeos, pero tipo short, sabes, dos que son máis cortiños, enseñando a consuelda rusa, enseñando como distinguila ben, porque se pode confundir ca lengua de vaca,
que bota outra especie de... que non é o mismo, nin vale para o mismo tampouco, pero ensiñín o truco de como encontrala ben, de como darlle a volta e conocer cal é, e incluso ainda o outro día, non fai tanto, quen diu outro día, fai 2 ou 3 semanas, ensiñina en flor, para que distinjades a flor. Entonces, Fátima, despois, se queres, eu quero che axudar, pero non sei de onde eres, se non eres de Lonxe, daba eu, pero se non, fálame por Messenger ou por Insta, por privado, e mándoche os vídeos, se non os encontras, para que vexas como é a consuelda rusa, porque encontrase nos camiños. O sea que, se tes un río cerca, estou casi segura ao 100%, bueno, non vou dicir eso porque, bueno, hai ríos que están lambidos, que lle pasan moito a máquina, que lle botan glifosfatos ou así, e non deixan nascer, pero non é difícil de encontrar, Así que fálame despois, Fátima. Que máis? A ver, hola, saludos desde Argentina, hola Catalina, saludos desde Galicia, España, saludos Nusca desde o Maetsu. Aquí estamos, Pelayo Álvarez, que tal? Pelayo García, moi boa tarde. Que tal está por aí o tempo? O laurel para as comidas é seco. Non necesariamente. Eu, de feito, seco non me gusta. Para min ten moitísimo máis sabor o loureiro verde. Que pasa? Que seco, como... Claro, a ver, ti colles loureiro e consérvase máis tempo seco que verde. Pero eu prefiero collelo máis a menudo e tomalo en verde. Porque eu sempre, mira que tomo loureiro, incluso nas infusións, que eu boto tamén as infusións, e boto a todas as comidas, e o loureiro sempre che vai a axudar nas digestións, nos gases, e así. Eu sempre o tomín verde, e para as comidas sempre en verde. Para o marisco, vou no coller a adrede verde, porque eso sí que dá olor, o sea, para min é intensísimo, justame verde, non ten que ser seco. Ola, Nusca, pero bueno, tamén depende das costumbres. Hai xente que di, o verde non sabe nada, ten que ser seco. Eu que sei, proba en verde, porque serán as costumbres de cada casa. Pódese tomar en verde máis en seco, pero iso, co ourejo tamén, ca erva luísa, ca menta, ca manzanilla, pódela tomar recién quitada da horta, seca dun ano para outro tamén. Entón, pois nada. Hola, Nusca, saludos. Que animalito se come os tréboles de 4 hojas? O mismo que se come os tréboles de 3. Non lle fai ascos a nada. Poden ser conexiños, poden ser caracoles, poden ser paxariños. A ver, o trébol cómese. Hai un tipo de trébol, non todos, pero hai un tipo de trébol, o que ten as floriñas en color rosa e en color blanco, que se comen, que nós tamén os podemos comer. Entón, que animaliño come o trébol de 4 follas? O mismo que come o de 3. O de 4, ou a non ser que me esteas preguntando por algún trébol que tes nunha maceta que é especialmente bonito por algún motivo ou algo así, pero bueno, calquera bicho pode comer trébol. Non sei se haberá tréboles que sean venenosos, pero, en fin. Boas, Nusca, Jesús, chego tarde. Non chegas tarde, chegas a tempo para facerme a consulta. Teño ofisalis con buratos moi redondos nas follas. Caracoles non son. Non, os caracoles non che comen fisalis, segurísimo. Porque teño fisalis desde toda a vida. Na miña vida vi un caracol no fisalis. Nunca. Mirei arredor e non vexo nada. Que pode ser? Gracias. Mira, Jesús, ocúrreseme porque se non vexo, ti dis burato, pero eu teño que ver o corte do burato, porque non é o mismo que hai animales que fan o burato e dis ti, é isto. Estáseme ocurrindo que poda ser que esta sí que se non encontra outra cousa pode lle botar boca a isto, a un tipo de mosca, bueno, non sei se é mosca ou se está catalogada como unha abella, creo que é abella, chámase así, abella cortadora de follas, en castellano, abeja cortadora de hojas, e corta as follas dunha maneira moi peculiar, o sea, se vira as follas, podíache dicir de que é, pero non lle fagase caso, o sea, que non che quite o sono que un bicho che coma as follas dos fisales. Mira, de feito, mirad, tiños aquí, porque como iba a chover, teño aí unha planta en fora, estuve no colle, mirade pa aquí que fermosura,
de Fisalis, é grande, é grande, mira. Ai, Dios, que maravilla. Puño escoller a planta porque estes xa estaban así sequiños. Que cousa bonita. Pois esa abella que che digo, Jesús, non lle fai daño á planta, simplemente corta as follas así como en circuliños e o que fai é facer furados normalmente nas macetas ou senón na terra en calquera ou en furados da parede tamén, que xa os teño visto, no barro que hai entre pedra e pedra nas murallas, sabes? Fan un huequiño e poñen as follas que cortan, que as cortan así como se fora confeti, fan como se fora confeti, así deste tamaño, máis ou menos, en redondo, en un redondo perfecto. Dan así a volta e levan un confeti para ese furadiño que escolleron. O que fan é cubrir o furadiño todo con esas follas cortadas. E van poñendo así e fan o seu iniño. Si son ese tipo de buratos, non teñas pena. A planta non vai a morrer, vai a seguir facendo a fotosíntesis porque a cortadora de follas o único que lle fai á planta é un aspecto que pode ser que non nos guste, pero daño non lle fai. A ver, vamos aquí con estas preguntas grandes que temos por aquí. Canto tempo tarda en madurar unha fruta peramelón? Teño a chea de fruto. Pois mira, Ana, canto tempo tarda? Vai a tardar o tempo que lle quente o sol. Porque lle fai falta sol para madurar e para crecer e para acabar de madurar, porque senón é imposible. Mira, pasa o mismo ás fresas. As fresas amargan, son casi máis dulces os Fisalis, Dios mío, se me descoido, porque faltalle azúcar, e o azúcar faltalle porque o sol axúdalle a fijar os azúcares na fruta, que é o que fai que a fruta non sepa dulce, é a acción do sol. Entón, como levamos unha primavera tan cativa e levamos un verán que eu ainda non o vin de ollos, é imposible que a fruta madure como é debido. Entón, moi importante que non te desesperes, por favor, porque a pera melón este ano posiblemente non madure como ten que madurar, e que me vayas a probar a pera melón e me digas, pois a mí non me gustou nada, e arrancas a planta. Non o fagas, porque se está maduriña, se lle dá o sol, que é o único que lle falta é sol. E que lle pasa aos pimentos? Por que non medran os pimentos? Porque os pimentos morróns non están xa rojos, grandes e bonitos? Porque lle faltan horas de sol. E o único que necesitan para madurar é sol. Bueno, é nutrientes, pero unha vez que o pimento está medrado, o que queren esas plantas, tanto os tomates como os pimentos, as berenjenas, a pera melón, os Fisalis, as fresas, necesitan horas de sol e non as teñen. Entón, como non as teñen, pois ao mellor este ano non van a madurar. Tamén a mí pasa o mismo, teño a pera melón todo como se foran dun tamaño de ovo, e teño plantas carjadiñas, e nin crecen como outros anos, nin maduran. A ver, estes mensajes tan grandes que hai por aquí. Saludos da Ría de Vigo, dinos Isabel. Xa sei que, sen miralo, pero teño 2 pepino melón cas follas que lle salen moi finiñas. Están raros, mirei o bicho, non ten. Que che parece que pode ser? Tesme que mandar foto, Isabel. Porque eu estou lendo o mensaje, estoume facendo unha idea máis ou menos do que me explicas. Dasme moi pouquiños datos e non podo sabelo. máis un pepino melón que se dá en calquera, o sea, que non é demasiado exigente en canto a nutrientes do chan, sabes? Por iso me extraña. É que lle nasen as follas moi finiñas. Prefiero que me mandes foto e despois explícoche, vale, Isabel? Búscame en Instagram ou en Facebook, ali chámome Nusca Chousa, nos dous sitios igual, non tendes pérdida, e dadelle a seguir tamén ali, por favor, xa que vindes, dadelle a seguir, porque tamén, desgraciadamente, casi o 70 e tantos % da xente que me mira en Facebook non me sigue. Pero ela pensa que me sigue, mas si, son a túa fan, sigo che tal, pero non lle dou a seguir.
Esa é a clave. Entón, se vindes, dadeslle a seguir. Ola desde Amoedo. As miñas frambuesas teñen un bicho blanco por dentro. A miñas frambuesas... Mira que me acabas de crear un mal rollo. As frambuesas eu nunca as mirin por dentro, así que me as collo papoas. Non as mires, comeas, que vitamina. Pois non teño nin idea de que bicho pode ser, a non ser que sexa algún tipo de mosquiña ou de avispa que faga como no fijo, que entre adentro para poñer os ovos, que deixe ali os ovos e que sean despois larvas de avispa ou de mosca. Pois non o sei, nunca lle vin a unha frambuesa bichos. Estou mirando para ali, que teño... Bueno, eu, por si algún paxariño, encontrades algún día un paxariño que teña fame, dixideslle que na miña casa ten buffet libre 7/24, os 365 días do ano, Sempre teño comedeiros aos paxariños, e agora que empezou a chover, debeu de ser por eso, viñeron a comer e están todos aí peteirando, hai volos de enseñar un día, pero agora é unha pasada, Jorrións máis ben, Que guai. A ver, hola Nusca, son Dolo, moi boa tarde, Dolo. Teño que remexer o compost porque eu sigo botando cousas e non sei ten moitas lombrices e hai erva luísa para plantar. A ver, creo que son dúas preguntas. A ver, María Dolores, si che entendo, Hola, Nusca, son Dolo, teño que remexer o compost. Non sei se é unha pregunta, non tes que remexer o compost, a non ser que a túa composteira sea un cacharro de plástico tapado por todos os lados. Entón sí que o tes que remexer. Pero se facedes o compost nunha esquina da horta, delimitado cun par de palés ou cunhas tablas ou así, non tendes que remexelo, xa ten aireación bastante. Sigo botando cousas e non sei se ten moitas lombrices. Creo que tes moitas e preocupaste porque son moitas. Nin se che ocurra, o sea, lombrices é o mellor que podes ter nunha composteira. Calquera bicho vai a facerlle un favor á composteira. Calquera, estou falando hasta incluso de ratas. Porque todo o que vai comer vai a cajar ali, vai a descompoñer, vai a axudar a que haga descomposición. A ver, eu as ratas tratarías, pero as lombrices nunca son moitas, nunca. Estean na composteira, estean no sitio onde plantedes, nunca son moitas. Así que os bichos na composteira, de feito, ten que haber bichos, porque unha composteira sin bichos non ten sentido, non... As cousas non se descompoñen solas por arte de magia. A magia fai na naturaleza, e a naturaleza fai que existan nesta vida bichos aos que lle gusten as cousas podres, que vayan ali a comer, que lle guste a madeira en descomposición e que vayan ali a comer, que nos axuden a degradar todo o que botamos na composteira. Afortunadamente, hai bichos que se chaman descompoñedores e, ademais, que transforman incluso metales pesados en outro tipo de sustancias que limpan a nosa terra, que limpan a nosa composteira. Unha cousiña sí que vos quero dicir. As composteiras non son vertedoiros de basura, porque eu teño oído e teño visto así en comentarios de xente, sí, yo le echo e me va moi ben. Bueno, restos de comida cociñada non se poden botar, non é un vertedoiro de basura, porque non se vai a descompoñer, vai a pudrir. Unha comida cociñada ou carne ou, é que non sei, non é un vertedeiro. Ali só se poden botar restos vegetales e animales moi pouco. Pelo, uñas, si queres fariña de osos ou así, pero non os osos do churrasco, como fai moita xente, porque iso único que fai é atraer alimañas. Non é un vertedoiro, os descompoñedores non van a descompoñer os osos, vai a levar ao mellor 50 ou 60 anos descompoñer un oso, non se lle botan osos de churrasco á composteira, só son para botar restos vegetales
Iso, pois animales, 4 cousas. Minerales, home, se queredes botarlle, pois non sei, restos vegetales solo, non é un vertedeiro, Ana Filgueira, que se mellore tú... Ana Filgueira, pois... Ten a súa nai... vale, espera. Non nos conocemos, pero somos todos familia, da familia de Nusca. Ana Filgueira soname moito, o sea, que suele estar moito por aquí, porque a mí soname o apellido. Se tuvera unha foto, pois posiblemente reconosa a foto, pero Ana Filgueira soname moito, teme que estar falando moi a menudo, ao mellor tamén en Facebook, así. A terra, os bichos que desfán a composteira son detritívoros e fan unha labor maravillosa. Non todos os insectos son detritívoros, que non sei que é un detritívoro, pero pode haber moscas, pode haber tabáns, pode haber lesmas, caracoles, arañas, formigas. Bueno, as formigas non vos recomendo que estean nunha composteira, tratádea, podedeslle botar o hongo penicilina dos cítricos, porque as formigas sí que son un pouco máis destructivas en canto a miñocas, porque van a comer as lombrices, se teñen fame, e atacanlle a outros bichos, sabes? O sea, que van a facer seu o territorio. A terra da composteira é famosa terra de humos de lombriz? Non. Son dúas cousas diferentes. Celi, unha cousa e recomendo vos ter as dúas cousas. Unha cousa é ter composteira, que é onde vas a compostar restos vegetales, vamos a falar só restos vegetales, e hai que ir añadindo sempre capas de cousas verdes e cousas secas, por exemplo. Isto sería seco. Follas que caen no outoño son secas, pois capa de verde, capa de seco, porque teñen distintos nutrientes e vanlle a aportar a composteira, máis vais a descompoñer moito mellor se ten, digamos, estas dúas cousas, paus secos ou paus que están pudrindo ou cando podamos algo que é como máis leñoso, tamén para a composteira. Entón, a composteira é o sitio onde vamos a botar desfeitos vegetales da horta, de podar, de limpar, ou as tonas do plátano que comemos da masán, das patatas. Iso, con moita paciencia, iso de facer compost en 2 meses, o sea, mentira, o sea, non sei que se fai, pero non se fai compost. O mellor é dun ano para outro, deixalo que se relaje, sempre ir aportándolle materia. Iso, cando se degrada totalmente, esa composteira, cando a vas a vaciar, é como se fora terra. Pero, o sea, como unha terra, porque o aspecto é totalmente de terra, pero ten a característica de que se a colles e a apretas, faz como unha croqueta, e se lle volves a tocar así, desfaixa, o sea, ten como unha característica en canto a densidade. Despois, ten un montón de nutrientes e é o mellor co que podemos fertilizar as nosas terras, pero que o mellor, iso é buenísimo. Que pasa? Que como lle leva tanto tempo descompoñer, ao mellor non todos os anos tes. Bien, esa é a composteira. E a vermicomposteira é como se fora un hotel para miñocas, para lombrices, o sea, estou no dicindo en varios idiomas. Os nombres que eu lle conoso son miñocas, bichocas ou lombrices. Sería como un hotel para lombrices no que tes as lombrices californianas, non valen as lombrices daqui, da nosa terriña, porque non saben vivir en cautiverio, non lles gusta, van a escapar, viven nas profundidades, non viven na parte de arriba, non valen para vivir nunha vermicomposteira, o sea, nun hotel para lombrices. E na que lle botamos alimento. O sea, sería un hotel para lombrices na que lle botamos alimento. E que alimento lle botamos? Pois desfeitos vegetales, pero non calquera. A ver, encántalle a fruta. Encántanlles, por exemplo, unha lechuga que se está pudrindo. Todo lle gusta medio descomposto. Por que? Porque as lombrices, miñocas, bichocas, non teñen dentes. Non poden morder. Succionan. Fan así. Entón, o que elas comen ten que estar como medio descomposto. E encántalles a fruta, encántalles as masáns, os caquis medios podridos,
sandía, melón, se vos pasou un pouco, iso encántalle. Entón, que vamos a ter? Na composteira vamos a obter compost, o sea, unha especie de terra para añadirlle á terra que xa temos para fertilizar. E que vamos a conseguir da vermicomposteira? Vamos a conseguir humus de lombriz, o sea, dito de unha maneira máis vulgar e simple, merda de lombriz, caca de miñocas, o sea, é o único que hai nunha composteira de miñocas, nunha vermicomposteira. O humus de lombriz, se é bo, é solo e exclusivamente caca de miñocas, a súa caca, que é, o sea, o mellor fertilizante para aportarlle ás nosas terras. Tamén podemos, o sea, conseguir o lixiviado de lombriz. Se a composteira está ben feita, ten que haber un apartado na parte de abaixo donde separe os lixiviados, o sea, o que vai drenando, o pis, a acción de comeren as miñocas, da comida tamén, que ao mellor se vai descompoñendo, eses jugos, todos van a caer na parte de abaixo da vermicomposteira. E ese lixiviado, que é como un té, digamos, de caca de lombriz, falando ben, é buenísimo tamén para regar todo tipo de plantas, as sexan ornamentales, as plantas todas que temos na horta, frutales, é un extra de vitalidade para darlle un empujón e unha salida tremenda. Entón, é esa a diferencia entre compost e humus de lombriz. Complementanse entre sí, necesitamos ter os dous nas nosas hortas. E máis cousas, pero, bueno, esas dúas porque me preguntou aquí, tal, nos compartido, ai, que xa son as 9 de dormir! Ai, que me dicides, o mellor para as formigas é poñer unha fruta que teña moho. Iso é o que estou dicindo, Celi. Non calquera fruta, non vale o moho blanco, por exemplo, que pode criar unha ciruela ou un pexejo. Ese non, porque podemos facerlle daño á nosa terra e deixalo o hongo ali e máis o moho. Ten que ser de cítricos, naranxa, limón, pomelo ou mandarina se vos colle o moho. Arriba España, bueno, veña, vamos alá, que os que vos gusta o fútbol, a min tampouco me gusta, Alicia, pero bueno, despídome hasta o próximo domingo, que teñades moi boa semana ata domingo. No, mo azul, sí, Celi, xa o expliquín antes, pero como dixestes así, calquera fruta con moho, pois eso, que quero aclarar que non calquera fruta con moho. A que está caendo, Dios mío! Vamos a levar a fora de paseo para enseñarvos como chove, e con isto xa deixámoslo aquí e vémonos para a semana que ven. E voume acabar de editar o vídeo que vos teño que facer co pregón, así que, Alicia, a ti non che gusta o fútbol, a min tampouco, así que vou editar o vídeo e depois vas mirar o pregón. Madre de Dios, como está chovendo. É que non sei se vedes, claro, voume mollar eu. Chove moitísimo. Estades vendo? Estou moi mollando, deixen poñer aquí a tapa. Está chovendo moitísimo, bueno. Pois nada, veña, xentiña, que gane o mellor, non sei de que equipo sondes, pero eso, que gane o mellor. Ou, bueno, o que mellor xogue, porque ás veces non é o mellor. Bueno, mollime a pincar, para vos ir enseñar a chuvia. No mundo inteiro. Pero chove, Bueno, veña, miña querida xentiña de Polo Mundo Adiante, moitas gracias por estar aquí comigo unha tarde máis. Para min é un placer estar con vos aquí esta horiña. E nada, como vos digo sempre, coidadevos, portadevos ben e sede moi felices. Biquiños, xente, hasta logo. Voume traballar, editar o vídeo. Ahora mismo, cando acabe, vou a subir o vídeo do meu pregón, do meu primeiro pregón de dormir. Veña, xentiña, biquiño. Veña, chao. Ta semana que ven!